O delegado da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, e a xerente de Atención Primaria da Área Sanitaria Santiago Barbanza, Eloína Núñez, supervisaron as obras de mellora levadas a cabo recentemente no centro de saúde, nas que se investiron uns 45.000 euros. Entre outros aspectos, os traballos supuxeron a mellora do sistema de climatización. Fixemos unha actuación de 45.000 euros que nos ha permitido fundamentalmente mellorar o sistema de climatización por un que é máis eficiente e sobre todo que proporcione maior confortabilidade a todos os usuarios e o personal que traballa no propio centro. A maiores de outras actuacións que tamén se fixeron que permiten, pois, manter en condicións e actualizar o propio centro. Aproveitaron a visita para coñecer tamén o funcionamento do Servizo de Hospitalización a Domicilio, o ADO, que vén de implantarse tamén no municipio e do que xa se beneficia un veciño da localidade. Vamos a tener una reunión con el propio centro de salud, aquí con su jefe de servicio y coordinador también de servicio, con el fin, pues bueno, de, pues, hacer una reunión ya a nivel profesional y asistencial para que todos los pacientes que precisen, pues, esa actuación de la hospitalización a domicilio, pues en coordinación sin duda con los profesionales del propio centro de salud, pues se lleva a cabo de la manera, pues, lo más rápida, a través de los medios que tenemos de las interconsultas y evidentemente poniendo a disposición, pues, de todos los vecinos de Rianxo esta nueva prestación que hasta ahora, quizá debido a estar entre la zona del Barbanza y la zona de Santiago, pues no nos daba lugar a verla, pues, implantado, pues, un poco antes. Llevamos nada, unos días nada más. Tenemos ahora el primer paciente ingresado y esperamos que eso se pueda ir desarrollando, no solo aquí, sino en otras áreas. Esto se engloba un poco en el plan gallego de hospitalización a domicilio y la idea es poquito a poco ir creciendo. No solo estamos aquí, sino que ahora recientemente también estamos en Noya, también estamos en Lousame y esperemos poder estar en los próximos meses en más sitios a los que todavía no se llega, no hay cobertura de hospitalización a domicilio. A xerente tamén se referiu á pouca disponibilidade de profesionais, non só de medicina, senón tamén de enfermería, que fan inviable poder mellorar determinados servizos. Neste sentido, agradeceu o traballo que realizan os profesionais deste centro de saúde, que en moitos casos deben asumir maior carga de traballo da que deberan. Segundo ela, no último mes cubriuse unha das baixas que estaban pendentes, neste caso a de médico de familia. E nos próximos meses incorporarase tamén a figura dun farmacéutico.